Eu son de Vigo e empecé a falar galego con 15, 16 anos. Teño 21 anos, son da cidade da Coruña e levo falando galego 7 ou 8 anos. Son de Ribeira, teño 19 anos e empecé a falar galego o ano pasado. Empecé a falalo cunha compañeira do instituto. Ao principio só falaba con ela, logo a parte máis complicada que era coas miñas amigas, coas que falara sempre en castelán. Eu sempre fui unha persoa pois que non falaba galego e tampouco me aproximaba ao idioma. Xusto en terceiro da ESO, que foi un curso que estiven fora, xunto con compañeiros cataláns, vascos e de outros países, non? Que alí, pois os cataláns falaban catalán, os vascos falaban vasco, e eu era o único, digamos, que era galego, que era dunha nación, dun país, dunha terra con lingua propia, pero que en cambio falaba o castelán. Eu tiña compañeiros de clase que dicían: "No, es que hablas gallego en momentos en que no viene a cuento hablar en gallego". Un amigo meu escoitoume falar en galego e dixo: "Pa que falas galego? Por que o falas tan mal?" Realmente, pois, pareceulle un pouco como ridículo, tamén fíxome sentir bastante ridícula. E ver un pouco o difícil que é facer algo que ninguén máis estaba facendo nunha época na que o que queres é máis que nada encaixar. Descubrir que unha das miñas amizades, coa que eu toda a vida falara en castelán, descubrín que falaba galego na casa. E a partir, pois, da miña decisión, pois, tamén decidiu el falar galego fora da casa. Estaba falando coa miña amiga, normal, e de repente vexo que ela di: "Dios, por que non falo galego? Por que non falamos galego?" E comenzou a falar en galego. Entón é como que ver que a xente se anima e fala galego, todo porque ti pois estás segura e dis: "Pois eu falo galego, punto, que pasa?" A día de hoxe eu creo que é un acto de militancia política. E é a maneira de, a nivel persoal, a nivel ético e sobre todo a nivel político, defender a nosa lingua. Que o valor que ten non é tanto que use o idioma per se, sino o que hai detrás do uso do idioma nun contexto no que a meirande parte da mocidade galega non o fala. É a lingua do pobo. Non, o galego non só é unha lingua bonita, é unha lingua de historia, da nosa historia.